comezar vendo un mapa de Ferrol dende arriba. Fixadevos ben na forma que ten a ría, é curiosa. A que vos recorda? Por dentro é grande e profunda, pero na entrada é moi estreita. É o que se chama un colo de botella. Sabedes para que era perfecta esta forma? Para controlar os barcos, porque se podían entrar por un sitio moi concreto e ademais con cuidado, pois dependían da marea. E agora unha pregunta importante. Dende onde se podía ver e controlar todo iso? Dende a terra. Entón, os reis percatáronse desta vantaxe. Ferrol tiña unha ría cun superpoder natural. Por esta razón de seguridade nomean a Ferrol como unha base naval e ordenan construir un arsenal e un estaleiro. E isto que é? Pois un arsenal é un lugar onde atracar os barcos e guardar as armas navais. E un estaleiro serve para construir e reparar os barcos de guerra. Non foi casualidade, foi pola forma da súa ría. Imos co reto final.